Pois creemos que o que se pretende é ir introducindo xa na sociedade a idea de que para soster o sistema sanitario hai que ir a fórmulas de copago. Eu quero lembrar algo tan básico, tan elemental, como que os cidadáns xa financian os servizos públicos pagando impostos. Polo tanto, para asegurar a sostenibilidade dos servizos públicos, para potenciar e para melloralos, o que hai que facer é mellorar o sistema impositivo, elevar a presión fiscal sobre os que máis teñen, porque se dá a circunstancia de que no Estado español o sistema impositivo descarga sobre as rendas medias, sobre as rendas baixas, os que máis teñen unha situación impositiva total e absolutamente privilexiada. Hai que loitar contra o fraude fiscal existente, do que se benefician sobre todo as grandes fortunas e as grandes empresas. E, polo tanto, a través desa vía, hai recursos suficientes para mellorar, para potenciar os servizos públicos, sin ir a formas de privatización encubertas, como o copago, porque, insisto, os cidadáns se acostean os servizos públicos pagando impostos. Non sería copago, entón, sino repago. Efectivamente, eu creo que vostede o definiu mellor do que podía definir eu. Baixo o eufemismo de copago, o que se pretende é o repago, que se pague dúas veces, a través dos impostos e logo pagando tamén pola prestación de determinados servizos. E parecenos total e absolutamente intolerable, é un camiño que o BNG se opón frontalmente.